vaise rehabilitar a antigua casa consistorial e vai a convertirse nunha casa das artes onde todas as escolas culturais do Concello de Catoira van a ter espacios, non, para desenvolver as súas actividades. Este proxecto é un proxecto que ten un orzamento de máis de 449.000 euros. A Deputación vai a aportar cerca de 382.000. Nos, cando concebimos este plan, pensábamos en ter un plan de choque de reactivación económica, darlle uns recursos extraordinarios aos concellos, que permitira que eses soños que casi todos os alcaldes e alcaldesas teñen de facer unha obra a que non dan chegado porque as contas non lle dan, porque excede as súas posibilidades, pois puideran metelo aquí e cumplir ese soño. Catoira ten varias escolas municipales, como de música, pandereteiras, gaitas, despois artes plásticas, o teatro, que é moi importante, onde se fan as obras de teatro da Romería Vikinga, a radio municipal estará lá tamén. Polo tanto, é unha cousa moi importante para Catoira, porque todas estas actividades estaban fiscadas en distintos locales e agora estarán ali conxuntamente e con as instalacións dignas. O decíamos o vicepresidente Maiseu cando presentábamos todos os proxectos que conqueriron ter a puntuación necesaria para recibir financiamento, que eran todos proxectos moi maduros, proxectos moi traballados e proxectos que ademais pois se basan nas esas novas transformacións, non, que se plantexan incluso dende os novos fondos europeos e os Next Generation.